Nena. A miña palabra para Xela é nena, porque para min ela foi primeiro a filla de Valentín e Amparo. Logo, para moitos, o meu admirado Valentín Arias acabaría sendo o pai de Xela Arias. Ele estaría orgulloso. Nena, porque Xela nunca deixou de xogar coa poesía, coas cancións, coa lingua, coa vida. Ni sequera nos seus poemas de muller adulta, poesía non lúdica, transgresora, singular, atrevida, sempre un sopro de aire fresco, renovador, outra ollada, ás veces pícara, sorprendente, non trillada. Porque Xela cobrou e reivindicou a patria a súa infancia cando foi nai e o seu fillo ocupou o trono do seu interlocutor literario e con el os nenos e nenas da súa xeración. Porque coas súas traduccións alumeou a nenez dos que tivemos fillos e fillas antes ca ela, penso en Rodari ou Roald Dahl, de Novo aire fresco, pero non foron os únicos. Porque ela nunca deixou de querer ser identificada co nome familiar da súa nenez ata convertelo en nome literario e logo en nome oficial. Porque Xela foi unha nena feliz entre Sarria e Vigo e ese feito marcou para sempre, para ben, a súa personalidade, a súa vida e a súa obra. É por iso unha honra participar nesta homenaxe de Galicia inteira a Xela Arias, que sempre levou en sí a nena de Sarria e que nunca deixou de confiar na capacidade transformadora da literatura e da palabra poética.